Ola, benvida a esta visita dos nosos laboratorios. Acompáñame. Ben, e sabes o que facemos aquí? Pois nós somos físicos nucleares e traballamos con partículas moi pequenas para saber que pasa ao noso redor. Ven visitar os nosos laboratorios para saber en máis detalle todo sobre estas partículas. Genial. Xa estamos. Pois estas partículas non son ni máis ni menos que os famosos elementos da táboa periódica. Ben seguro que che sona o carbono 14 ou o uranio 235. E todos están aquí. Pero, saberías explicar como encher esta táboa? Pois ben, mira. Se collo un protón, o que estou facendo é hidróxeno. Se agora poño outro protón, estaría facendo helio. Pero eu acabo de dicirche carbono 14. E na táboa periódica sale o 6. Como pode ser isto posible? Pois é que nos faltan outras partículas, que son os neutróns. Así, para poder facer o carbono 14, tería que poñer 8 neutróns e, agora sí, 6 protóns. Veña, mandemos a facer este elemento. Vale, pero entón, se eu son un físico nuclear e me falta información, como podo facer? Pois precisamos un mapa moito máis preciso e detallado para poder traballar. E o noso segredo mellor guardado, a carta de núcleos. Esta carta contén os protóns cara arriba e os neutróns cara dereita. Parte da nosa investigación consiste en atopar novos isótopos ou incluso novos elementos. E, xa que estamos aquí, aproveitemos para buscar o carbono 14. Entón, que temos que facer? Contar. Aquí temos un protón e un neutrón. Así que 1, 2, 3, 4, 5, 6 protóns. E agora 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Este é o noso carbono 14. Se queres saber máis sobre estas partículas, apúntate á próxima visita.